Bueu vuelve a ser sede de la máxima categoría del remo de banco fijo este domingo y las banderas que se disputarán en la villa están ya presentadas. A verdade é que vai a ser a quinta ocasión na que celebraremos esta liga tan importante, desta liga top de remo, de traíñas, de banco fixo, de remo tradicional galego, e para nós é unha oportunidade tamén para disfrutar, para compartir tamén con moitísimas persoas que veñen de outros lugares e, por tanto, que nos poidan conocer e convidalos a todos, como digo, a regata, pero tamén a que nos poidan coñecer en outras ocasións ao longo tamén de todo o ano. Bueno, unha vez máis desde a CT agradecerlle ao Concello de Bueu pois a súa participación e o seu interés por promocionar o deporte do banco fixo e concretamente pois este deporte de élite como é a Liga ACT, Euskolabel e Euskotren, donde vai haber a participación tanto de chicas como de chicos. E nada, encantados pois desde a asociación e a directiva de que podamos traer aquí a Galicia unha vez máis pois esta liga, que estamos interesados en seguir tendo pois a gran participación desta liga en todo o territorio e a costa de Galicia.